Ola, son Pablo de cuarto A e vou recomendar a historia A luz das ánimas. Según contan os máis vellos do lugar, na parroquia de Santa Marta de Babío, Bergondo, a Coruña, alá por finais do século XIX ou principios do XX, sucedeu un feito moi raro. Nunha casa da aldea faleceu un dos señores que a habitaba, xunto coas súas irmáns. Daría pouco tempo a casa recibía unha curiosa visita todas as noites. Unha luz baixaba pola costa do monte onde está situado o Campo Santo e poñíase en riba do tellado da citada casa ata que se facía de día e logo desaparecía. Os veciños do lugar pronto comezaron a falar do feito en tabernas, romerías e mercados, asombrados polo que acontecía na parroquia. Así, cada noite eran moitos os que acudían preto da casa a ver esta extraña luz que baixaba pola costa dende o cemiterio ata pousarse derriba da casa. Para moitos aquilo metía medo. Ás escuras, en plena noite, víase unha luz. Daquela non había luz eléctrica, nin farois que se puidesen confundir con isto. A luz era moi brillante e baixaba a costa do monte onde está o camposanto que se dirixía á casa en cuestión. Isto durou algúns anos, ata que non quedou ninguén desa familia. Logo a luz desapareceu igual que nacera, sen deixar rastro nin explicación posible. Hoxe en día son moi poucos os que acordan este feito, pero aínda hai vellos do lugar que vos poden contar esta mesma historia.